O Festimaxia é un dos habituais da programación cultural en Lousame por estas datas, que regresa ano tras ano, debido ao éxito e á boa acollida que teñen os distintos espectáculos programados. A primeira das actividades previstas será xa este próximo sábado na Casa de Cultura, ás 6 da tarde, coa actuación do Mago Teto, co espectáculo Ociador 2.0. Pois un ano máis chega novembro e con el pois o Festimaxia. Esa a 7ª edición do Festimaxia aquí no Concello de Lousame, algo que empezou pois con moita ilusión, con moi coidado, con moito agarimo, e vemos como cada ano se vai consolidando no tempo. Como sempre, pois esperamos que sea un éxito asegurado, o salón de actos hasta arriba, e, bueno, así foi os anos anteriores, e este ano pois non esperamos menos. Unha das novidades de edición deste ano é que o festival terá presenza de 2 ilusionistas de ámbito nacional, como é o caso de Patri Zener e Víctor Cerro. Temos a novidade este ano, como foi evolucionando o festival pouco a pouco, pois evidentemente non tiramos solo dos magos da nosa terra, temos que ir abrindo un poquinho o abano e botando man pois, de mans a nivel nacional, como o caso de Víctor Cerro, que xa ten unha trayectoria moi importante, e de Patri Zener. Decir que, bueno, este ano, por temas de programación, sí que vai haber unha novidade en cantos días. 2 días son sábado, que sería o día 12 e o 19, e 2 días serían domingo, que sería o día 20 e o 27. Ademais dos espectáculos, o festival contará tamén con actividades paralelas, como o caso de Obradoiros de Maxia e unha exposición de cartelería antiga, entre outras. Como sempre, temos actividades complementarias. Unha sería a exposición sobre cartelería antiga, que é a idade dourada da Maxia. Son 60 paneles que son, a verdad, que son unha maravilla e que son dignos de ver. Aínda que de balde as persoas interesadas deberán retirar previamente a entrada para cada espectáculo a través da web de Bando Ticket. Para máis información, os interesados poden consultar tamén a web municipal www.concellodelousame.gal.